E a miña tamén vai vir. Claro, sí. Queres que te conte que pasa co palpador cando chega? Sí, sí, que pasa? Que pasa co palpador? Pois mira, temos que facer unha cousa. Temos que palpar en nosas barriguiñas. Pon a túa man na barriga así. Vos tamén. Así? Sí, así. E ahora dale voltas como se fose unha lavandería. Imos chamar para palpador. A palpador!
Mais ou menos. Escóitalo. É como se non fiara. Está o director? Sí, que se poña. Escoíteme unha cousa. Que me trouxe o neno a factura do colexio e digo, isto non será de algún hotel que se lle traspapelou a vostede. Porque aquí vi, externado, 100 euros. Externado que é? Que vai o neno ao colexio e non entra. O sea, por ir, non? Piano, 50 euros.